Sempre buscamos calquera motivo para chegarnos ata aquí, ata Javier de la Iglesia Arte Floral. Hola, Javier. Hola, que tal? Bueno, pois hoxe o motivo é que nos imos de ceremonia. Que che Imos de parece? ceremonia, poñémonos guapos Bueno. e arrancamos a E disfrutar un día arrancamos. bonito. É que están xa, bueno, imagino que moitísimas celebrándose, Sí. organizándose, e ti con moito traballo, pero para eses últimos rezagados ou para datas Exacto. que aínda non encargaron, queremos así darlle ideas para Claro. eses, pois, por exemplo, ramos de noiva, non? Exactamente, para os protagonistas dos días dos eventos que máis se celebran agora, que é as bodas, sobre todo. Bueno, bodas, comunións, bautizos, pero as bodas segue habendo están bodas, en non? auge, moitísimas. Seguímonos Sí, casando. seguímonos casando, temos que seguir casándonos, claro que sí, que é un día moi bonito, é un día a celebrar, un día a recordar. Claro que sí, que hai que celebrar o amor de xeito moi especial. Claro. Pois veña, imos a mosar por aquí que ideas lles trae Javier de la Iglesia para ese día tan especial. Pois mira, hoxe ímonos centrar na noiva e no noivo, que podemos facer sempre o prendido, non nos esquezamos do noivo que sempre leva a flor na solapada atado ao ramo de noiva. E parece que chegou aí por casualidade, pero está moi pensado que tipo de flor se lle pon, imagino, Home, claro, sempre esa flor simbólica para as parellas, sempre esa... Pois non sei. Sempre ten que ir a xogo co ramo da noiva ou non? O prendido, sí, debe ir. Vale. Debe ir sempre a xogo e consonancia, claro, tamén temos que... Antes os noivos non arriesgaban tanto, pois era un traxe de callo e tal, pero agora arriesgan máis, os traxes de ceremonia, teñen tejidos, pois, ao mellor brocados, con brillos e tal... Bueno, hai no que ter en conta tamén, pero sempre os noivos deben ir en conxunción, creo eu. Bueno, que polo menos ese día que se note, non? Claro, claro. Sí, bueno, pois veña, vamos alá entón con ideas que nos ofreces. Aquí temos 4 ou 5 ideas de ramos de noiva, desde máis clásico hasta algo moi arriesgado, non? Sí. Entonces temos, por exemplo, aquí temos un buquet, agora está moi en alza, moi en boga, o buquet, volve o buquet. Vale. O buquet máis clásico ou silvestre, como máis silvestre, máis descolocado, está moi de moda o eucalipto, as paniculatas, as flores moi románticas. En este caso, é un buquet de peonías blancas crema, con este detalle, de boliñas de espiralina. Sabedes que é rematado con follas, con ramiñas, sempre lle podemos dar un toque. Este é un ramo que está moi de actualidade tamén, non? Vale. O ramo de noiva pequeniño, a mí non me gustan os ramos de noiva exagerados. Se temos unha novia delgada, a mí non me gusta que se pase da cintura da noiva, porque ao final non deixa de ser un complemento, o que ten que destacar é a noiva, non o ramo. O ramo ten que complementar. Efectivamente, vale. Algo así, xa máis pequeniño, isto xa con esta estrutura aquí como de corales con brillos, isto entra dentro da originalidade de cada noiva, non? E isto teño que vir coas ideas moi claras de que quero isto ou con que me coñezas un pouco ti sabes por onde tirar? Hai xente que trae as ideas moi claras e hai xente que se deixa aconsellar. Unha pregunta frecuente é o de levo este vestido, que ramo me vai ben, cal é o adecuado? Eu sempre digo a mesma resposta, o adecuado é o que che guste, entre comiñas. Porque claro, podemos levar un ramo moi acordo ao noso vestido, moi protocolarmente perfecto, pero se non nos gusta e vamos entrando por a ceremonia e mirando así por ramo con cara de ai, Dios mío, que levo na man, non o disfrutamos. Tens que estar moi convencido e ten que ir coa túa personalidade. Claro. Imagino que porque a mí me guste o mesmo vestido que a outra persoa, se eu son, por exemplo, moi deportista, outro moi que lle gusta a música, o baile, o sea, según o teu estilo de vida e a túa esencia tamén claro, influirá. cada noiva é un mundo e sempre chegamos a eso, que lle pode ir ben ese vestido a esa noiva, a esa personalidade e conxugando algunha originalidade, pois que quero... Sempre chegamos a un conxunto. Quero isto que en principio non me pega nada, pero vamos a dar unha volta para que che acabe pegando no teu estilo. Estupendo, vale. Mira, por exemplo, este ramo que é moi original, super original, é moi extraño, por así decirlo. Este ramo iba combinado con un vestido de noiva, que se vos acordades, era o que estaba ano pasado no escaparate, que era negro e amarillo. Pois con mesma confección, con mesma encaixe que tiña o cuello do vestido, fixemos esta estrutura en forma de espiral, así medio de serpiente, que é un fieltro amarillo e por encima encaixe negro. Xa vedes que está rematado todo con cola de rata e despois facémolo con un traballo de plantas crasas. Pois é eso, se temos un vestido que leva un certo encaixe, queremos facerlle pois este encarte con caixe do vestido ou rematar o ramo, non? Coa tela do vestido, podemos facelo. Isto é algo moi arriscado que... Pero dá a idea de como pasamos do clásico a algo tan arriscado e polo medio infinidade de opcións. E incluso con un punto macarra con cadenas colgando, quero dicir... Isto sí que, cuidado, que non se suele ao mellor ver tanto, pero que se lle poden incorporar, como dis ti tamén, pois cadeas ou outro tipo de... É un ramo en forma de media luna, tamén moi extraño porque non está moi en auge,
pero con este detalle de cadenas que lle dá ese toque un poquinho macarra. Bueno, pois a verdade é que sí, xa vedes, isto é, pois así unhas ideas para que, bueno, visitedes a Javier, poidades traer tamén as vosas ou vos deixedes asesorar. Claro. Ai, sí, que nos queda outro máis por aí. Queda o ramo joya, por así decirlo, non? Sí. Todo feito nunha estrutura de silicona, unha base de silicona, teñida e con flores teñidas no mesmo color. Todo con plateados. Incluso se pode añadir pedrerías, se se quere. Bueno, as posibilidades son infinitas. Imaginación al poder, e aquí estamos para levar esa imaginación aos vosos, facer os vosos soños realidade. Bueno, e as noivas son importantes, pero claro, outro detalle moi importante son as madriñas que ese día están aí querendo poñerse de punta en blanco. Ou as invitadas. Tamén se leva moito. Tamén, damas de honor, bueno, unha chea de... A ver, contanos, que máis temos para todas? Podemos irnos ao mundo tocado, sombreiros e pamelas, non? Que este é super amplio, sempre o tocamos un pouquiño, nunca mellor dito, valga a redundancia, non? Porque dá para moitísimo, pero veña, vamos a recordarlo tamén para este ano 2025. Exacto, temos desde tocados de ala moi ancha, como pode ser algo así. Isto é cuestión de vir e probar. Isto faise todo personalizado normalmente. Que ti ves e che vai este tocado e o queres, pódelo levar. Pero o ideal é personalizalo ao teu outfit, como se di agora. Ao teu vestido, temos así tocado. Isto é un tocado realmente, non é unha pamela. Ai, sí. Claro, un tocado vai... Ibache preguntar, cal é a diferencia? Porque eu vexo isto así, para min é un sombreiro, unha pamela... Un sombreiro sempre entra na cabeza. Sempre entra hasta a mitad de cabeza, ten copa. Isto é un sombreiro, por exemplo. Ves? Claro. Entra hasta a metade de cabeza e ten copa. Sin embargo, a pamela normalmente temos que poñer un sistema de sujeción porque vai volada sobre a cabeza, non entra tanto como pode ser algo así que non nos encaixa, pero vai posto. Ou esta de aquí. Esta sí que entra máis, pero pode ser. E o tocado tamén nunca entra, está volado sobre a cabeza. As pamelas suelen ter moito a máis ala, foron pensadas no seu momento para tapar o sol, daí que non é normal que levemos unha pamela despois das 5 da tarde, porque non tería sentido. E os tocados se van máis un pouco para todo o día, hai en forma de diadema, por exemplo. Aí está, sí, mirade. Que cousa fermosa, por suposto, tamén. Sí, en forma de diadema, temos tamén algún tocadiño máis no escaparate, algo así tamén podemos ter. Que isto, como vedes, vai sujeto con unha diadema. Claro. Bueno, é que isto é todo un mundo... Isto é un mundo de detalles, desde máis grandes a máis pequeniños. Tamén, por exemplo. Por exemplo. O que dicimos, segundo a personalidade e estilo de cada un. Exacto, despois cada persona, pois temos aquí unha pamela por excelencia, non? Elegancia total ao negro, aposta sempre ao negro, con ese detalle todo velado con un encaixe que, con ese detalle de brillo, se vedes, cando se move, brilla un pouquiño. E que a xente se anime a vir a probar, que así de entrada igual lle resulta... Claro. Bueno, a ver, é que non solemos andar con este tipo de cosas, entón vémonos raras, pero que despois resulta que resaltan moitísimo máis o noso outfit, como di Javier, e nos dan ese toque de elegancia e distinción e originalidade. Que nos poderán ao mellor coincidir co vestido, pero seguro que con todo, con estes complementos e co vestido, non imos a ser as máis orixinais da cerimonia. Claro, exactamente. Os complementos sempre son o detalle imprescindible para que un look se leve ao sétimo ceo. Efectivamente. Bueno, non nos esquecemos dos homes que... Nunca nos esquecemos dos homes. Pois vamos a recordarlo tamén a eles. E aquí tamén podemos facer, pois eso, pajaritas de flores, como son algo así. Sí. Ou incluso corbata. Que se animen. Sempre tratamos de lembralo para que cada vez máis homes se animen a poñer ese toque de distinción. Corbata, pajarita, prendido, incluso algún que se anima con flores no pelo. Hai de todo. Pois estupendo. Os homes xa empezan a tal, ou unha solapa floral, ou... Que sí. Pois que se animen, que veñan e que Javi seguro que saca por aí ideas fantásticas. Eles que veñan, ou elas ou eles, que veñan e entre todos sacaremos aquí o que lle gusta, o que queren dar ese toque de originalidade e fantasía. E imos a pasar un día estupendísimo e que quedará para o recordo, bueno, pois plasmado así de fermoso
con todas estas cousiñas que Javi nos ofrece. Javi, se che parece, regresamos noutro momento, porque isto é tan amplo que, como sempre, temos que regresar e nos encantados, porque é un placer falar con Javi e irnos de cerimonia da súa man. Home, tanto. Moitísimas grazas, Javi, ata a próxima. Chao, chao. Chao. Chao.